lugar especial. Estamos nunha catedral de carballos espléndida, sobre todo cando ven o bo tempo, e tivemos que improvisar e agradecer ao Concello de Cotobade que improvisamos esta carpa para poder acoller hoxe neste lugar que para nós é importante, porque aquí ao lado, onde vimos de descubrir esa placa, estaba a escoliña onde o neno Fraguas descubre a curiosidade do coñecemento. Tivo algunhas experiencias anteriores, os biógrafos falan delas, pero aquí estaba aquel mestre, don Antonio chamábase como el, que abriu os ollos a aquel rapaz e lle cambiou a vida. Un mestre, eu digo sempre que un mestre nas aldeas, e hoxe tamén, é un milagre do coñecemento, que é o que transforma a realidade e o que construye o futuro. E por iso quixemos vir aquí, por esa escoliña, porque aquí está a esencia do que representa Antonio Fraguas, a esencia da lingua popular, as raíces da lingua na aldea, aquel neno da aldea que sabía que construiu o mundo a partir das raíces e a partir da identidade do que esa riqueza extraordinaria significaba, con séculos de memoria histórica detrás, e que levou ademais polo camiño grande. Por tanto, hoxe é un día de festa para todos nós, pero tamén para o que Antonio Fraguas representa nesta carballeira de Famelga. O acto ten un contido moi coñecido, é un acto académico e, por tanto, eu teño que agradecer en primeiro lugar que nos acompañe un ano máis o presidente da Xunta de Galicia, é un honor que nos fai que correspondemos, e no acto intervirán os académicos logo que falarán de distintos aspectos máis especializados da figura de Antonio Fraguas. Pero, en primeiro lugar, eu cedo a palabra ao secretario da Real Academia Galega, don Enrique Monteagudo, que dará lectura á certificación de acordo do plenario no que se determinou que o Día das Letras Galegas do ano 2019 estaría dedicado a Antonio Fraguas Fraguas. Moitas gracias, señor presidente. Bo día. Como secretario da Real Academia Galega, Enrique Monteagudo certifica que en sesión ordinaria celebrada polo pleno desta corporación o día 7 de xullo de 2018 se adoptou o acordo de dedicar o Día das Letras Galegas do ano 2019 a Antonio Fraguas Fraguas, e para que así conste expido a presente certificación na cidade da Coruña o día 17 de maio de 2019. Ben, comenzo o acto e, en primeiro lugar, intervirá o ilustrísimo señor don Claudio González Pérez, académico correspondente da Real Academia Galega. Señor presidente da Real Academia Galega, señor presidente da Xunta de Galicia, señoras académicas, señores académicos, señoras e señores todos. A vida non é máis que unha sucesión de feitos cotiáns dos que son os poucos deixan pegada ao facer a memoria do noso pasado. Na de don Antonio Fraguas houve de todo, como na de calquera de nós, pero hai 6 fitos sobranceiros tan relevantes que non só cambiaron o rumbo que xa case tiña sinalado dende neno, senón que conformaron a súa personalidade e afianzaron o seu compromiso e lealdade por Galicia e con Galicia. O primeiro coincide co nacemento, o 25 de decembro de 1905, a poucos metros de aquí, en Minsuela. Cadrou que coa familia vivía unha criada natural de Mondariz, Antonia Pérez Estraviz, analfabeta, pero un manancial inesgotable de sabeduría popular que despertou nel a curiosidade por coñecer o mundo e as crenzas dos devanceiros. Dos seus beizos escoitou a larimosos arrolos de meniño e logo de rapaz cantigas, lendas e contos. Non sabía entón que o que lle dicía mamá Antonia, como sempre lle chamou, repercutiría de tal xeito no seu futuro, que aínda de maior, cando xa cumprira 88 anos, seguía falando dela como da súa gran mestra. O segundo feito sobranceiro tivo lugar aquí, en Famelga, e o protagonista foi un mestre, don Antonio Vidal Proenza, que antes impartira clases na escola de Covelo, a Lama, que construíra e sostiña
o benemérito mecenas Manuel Barreiro Cabanelas, coñecido polo conde de Covelo. Por cuestións personais, veu para aquí e ao pouco todos os veciños falaban do moito que sabía e do ben que ensinaba. Cadrou que por este tempo a familia de don Antonio estaba decidida a emigrar a Brasil e para que o neno aprendese algo máis, coa idea de que fose maquinista das locomotoras que andaban polas vías que axudara a construir o pai, acordaron mandalo a esta escola ata a data de partir. Pasaron algúns meses e cando deste soubo que xa estaban cos preparativos, chamou o pai e suxeriulle que era mellor que non se fosen e lle deran unha carreira ao fillo. A nai converteuse na aliada do escolante e o 14 de abril de 1919 Antonio Fraguas asigna a solicitude para examinarse de ingreso de bacharelato no Instituto de Pontevedra, que remata en xullo de 1924. Anos despois, xa licenciado en Filosofía e Letras, o mestre convidouno a dar unha clase práctica de arqueoloxía e foron os dous cos nenos ao Castro de Fabelga, aquí, a poucos metros, onde fixeron varias catas e descubriron algúns restos que estiveron expostos na escola, que está aí. Don Antonio Vidal Proenza foi, como sempre recoñeceu, o seu gran mestre, que lle sinalou un camiño que, de non ser polo seu consello, nunca chegaría a percorrer. O terceiro feito senlleiro desenvolveuse en Pontevedra. Daquela eran tan poucos os alumnos do rural que chegaban ao instituto que para os compañeiros el sempre foi Antonio o da aldea. A influencia de algúns profesores e compañeiros foi decisiva nesa tempada. Dos primeiros, Antón Losada Diéguez e Castelao, e dos segundos, Sebastián González García Paz. Na Boavila será onde desperte no mociño de Loureiro o interese pola terra, por Galicia. Cando cursaba quinto, toma parte nun mitin en Loureiro promovido polas sociedades agrarias do distrito, do que un dos obxectivos era combater o caciquismo, un mal endémico do noso rural. E no seguinte, en sexto curso, no mes de abril de 1924, con outros compañeiros do instituto, participa na fundación da Sociedade da Lingua, para a que redactan unhas regras e preceptos dos que salientan dous: a defensa do galego, daquela totalmente marxinado, e recompilar un dicionario, pois nesta época só había 3 e de moi difícil consulta. O cuarto acontecemento que deixou para sempre unha fonda pegada na súa vida ocorreu en Compostela e foi o día que por primeira vez traspasou a lumieira da porta do Seminario de Estudos Galegos. Empezou entón a relacionarse con Ramón Otero Pedrallo, Vicente Risco, Florentino López Cuevillas, Xaquín Lorenzo, Xosé Filgueira Valverde, Fermín Bouza Brei e outros máis, ao tempo que os profesores de Pontevedra, Losada Diéguez e Castelao xa se converten en compañeiros. Todos decididos a traballar por unha causa común e de xeito altruista, a prol da mellora cultural, social e material de Galicia. Lembraba con señardade os tempos das xeiras do Deza, de Melide, do Sabiñao, cando empezou a publicar na revista Nós e en Arquivos, e o primeiro traballo que lle dedicou a Cotobade en 1930, o Entroido nas terras do sul de Cotobade. Pasaron os anos, ocorreron arrepiantes sucesos, pero o ideal, o modelo do Seminario de Estudos Galegos non o esqueceu ata o pasamento. O quinto fito corresponde ao ingreso nas Irmandades da Fala, un día de finais do ano 1924. Foi nunha xuntanza na casa de Camilo Díaz, o pai de Isá Díaz Pardo, na que estaban, entre outros, Vicente Risco, Ramón Otero Pedrallo e Florentino López Cuevillas. No mes de decembro de 1931 participa na fundación do Partido Galeguista. Toma parte en varios mítins, como en Maside, a terra natal da nai, o 7 de maio de 1932, e sobre todo, cando é secretario do devandito partido na Estrada,
en 1936 nas eleccións do 16 de febreiro e no mes de xuño do mesmo ano que foron as do plebiscito do Estatuto de Autonomía. O seu galeguismo, agochado polos acontecementos políticos, xorde o 8 de maio de 1956 na loanza que fai de Castelao ao comezo do discurso de ingreso na Real Academia Galega, cando se atreve a dicir que sempre en Galiza era o mellor, máis nobre e máis sincera interpretación da terra. Pois este último acontecemento da súa vida sucedeu o 29 de outubro de 1977. Tal día inauguráronse as primeiras salas do Museo do Pobo Galego, promovido por tres mozos, como ela adoitaba dicir, o finado Carlos García Martínez, Justo Beramendi e Manuel Gallego Jorreto, que contaron dende o primeiro momento coa imprescindible colaboración de María Xosé Fernández Cerviño. O Museo do Pobo Galego ateigou de ledicia os seus últimos anos, primeiro como director, e dende o pasamento de Xaquín Lorenzo, o querido irmán Xocas, como presidente do Padroado. 6 fitos decisivos a ter sempre en conta na súa vida, no desenvolvemento do seu pensamento galeguista e do seu labor como intelectual. Don Antonio nunca deixou de ser aquel neno da aldea que sabía dos labores do campo, das feiras, das festas e dos seráns que se organizaban a noitiña para a diversión da mocidade. Coñecíaos ben, porque cando chegou ao instituto xa ia cumprir 14 anos e, ademais, nunca rexeitou da súa terra, da súa orixe, dos seus devanceiros. De Cotobade, de Loureiro, de Insuela, foise o seu corpo para sempre o 5 de novembro de 1999. Pero quedou o espírito, que, como das ánimas das que tantas veces falou, dende entón percorre o mundo dos vivos entre as mestas brétemas, albiscando cos ollos do máis alá estes montes e estas terras. E tamén este acto, que hoxe se celebra na súa honra nesta carballeira na que tantas veces xogou de rapaz a Pedriña, o Zamanquiño e a Villarda. E tamén veu a feira que se celebraba o 24 de cada mes. E o mesmo que aquí, seguro que tamén hoxe estará en Pontevedra, na Estrada, en Lugo e na súa ben querida Compostela, en Galicia inteira, porque o seu compromiso e a súa lealdade superaron todas as humillacións e os atrancos que sufriu durante a Guerra Civil e a posguerra. Non foron quen de facelo desistir de continuar camiñando polo vieiro que elixira de mozo cando estudaba en Pontevedra e que se consolidara no Seminario de Estudos Galegos, malia que o tivese que facer durante anos entre toxos arnais. Venceu aos inimigos, se é que algunha vez considerou a alguén como tal, co traballo, co exemplo, coa constancia, coa cultura e coa palabra. Esqueceu as dores e as feridas pasadas, e o odio que algún día puido acoller no seu peito esvaeceu para sempre en silencio. Poucos anos antes do pasamento, sen perder a ilusión de mozo, malia que o corpo xa febre anunciaba a fin, resumía o seu labor, o seu compromiso de toda unha vida con estas sinceras e humildes palabras. Eu traballei sempre por e para Galicia. Unhas veces acertei, outras non. Pero en todo canto levo feito, puxen sempre toda a miña ilusión, todo o pouco que sei, sen esperar nunca nada a cambio. A miña modesta obra non é máis que un pequeniño gran de area no montón que foron facendo todos aqueles que de moi distintas maneiras e cada quen o seu xeito traballaron ao longo dos anos, traballan agora e seguirán traballando arreo no futuro de sempre desinteresadamente, non máis que polo ben de Galicia, polo amor á nosa terra. Que a memoria de don Antonio Fraguas perdure ao longo dos séculos. Moitas grazas.
Grazas, don Claudio González Pérez, por esta semblanza, por esta viaxe ao longo da vida de Antonio Fraguas, que un pouco a viaxe tamén ao longo das ilusións e dos momentos de avalo e de debalo, pero tamén de ilusión do galeguismo no século XX. Ten a palabra, do seguido, a excelentísima señora dona Fina Casal de Rei. Grazas, presidente. O mestre que explorou a cara oculta da lúa. Velaquí estamos, moi preto da escola na que o adolescente Antonio Fraguas comezou a protexerse da intemperie académica anterior para honrarnos no Día Grande das Letras a memoria deste fillo predilecto do concello que el mesmo sentía como o lugar no que se atopan as esencias de Galicia. Famelga, a aldea de Insuela, xunto cos lugares onde exerceu a súa profesión docente, foron o libro que máis lle ensinou a este explorador do mundo rural, capaz de buscar vida nas profundidades máis recónditas. Fun o máis distinguido da aldea, e nunca me molestou, e chegou a ser o meu garboso pseudónimo. Así se referiu a si mesmo este sabio humilde, que se entregou á causa galega sen rancores nin venganzas. Aínda que a dor na alma por aqueles días de represión sen acubillo cambiase a súa vida, seguiu fiel a un ideario cuxo ronsel continúa a romper ríos de distancia, nesa lembranza que a fundación que leva o seu nome impediu que se consuma e que a Real Academia Galega pon en valor. Don Antonio foi, ante todo, un mestre guieiro que na longa noite que tantos anos durou se entregou en amasar un pan de identidade que le vedaría na rapazada. O seu predicamento levaba o eficaz aval do exemplo de quen soubo enchouparlles o peito de soños. Velaí as armas de resistencia deste Indiana Jones das corredoiras, que loitou contra o esquecemento con pacífica rebeldía para rachar o ceo daquel silencio bretemoso que nos adormiñara, recompoñendo a historia cos pequenos tesouros que foi atopando como a quen explora a cara oculta da lúa, convencido de que tamén nela hai luz de memoria colectiva. O antropólogo González Reboredo define este labrego de Berce como un etnógrafo puro, que fuxiu de teorías e centrou os seus esforzos no traballo de campo, na ausencia da recollida dun patrimonio inmaterial que se esvaía, e na docencia, sempre no camiño de ida, como os fachicos e as estrelas da fonda don Ramón Otero Pedrallo. Cando Manuel Antonio finou, aquel 22 de febreiro de 1939, exiliado en Colío, un amigo atopou nun dos petos do seu gabán un papel manuscrito co que se consideran os derradeiros versos do xenial poeta. Nesas horas finais, cando só importan as cousas do principio, escribira: estos días azules e este sol de la infancia. Figúraseme ver o neno de Quinteiro de Baixo descubrindo o universo das palabras neses días azuis nos que aprende a ler coa axuda da súa nai e da intuición pedagóxica de mamá Antonia. Acórdate polo dedo. Vexo explorando os cumes de Loureiro, emprendendo o voo cos brazos abertos, subindo e baixando de coto en coto cal merlo anuncia los fríos. Coto Grande, Coto Redondo, Coto do Carballal e o Monte do Seixo a vixiar as súas fantasías de cativo de aldea que apalpa cos dedos a textura da liberdade. O rabaño das cabras do señor Bernardino Raxó baixa do Coto da Rula moi cedo para os chans do Preiro, preto do río. O rapaciño interpreta o sinal e dase presa, vai vir a chuvia. Xa onde a capela de Santa Mariña contempla as Tres Rías e dende ali talmente o Migueliño de Castelao imagina o mar que o achega a un pai idealizado do que só sabe por carta. Está a piques de o ver en persoa. Dese xeito, contemplando horizontes abertos, o neno Antonio prende luces nos infinitos mares do cosmos. Teresa, a súa nai, mentres agarda novas amencidas de pan fresco e tanxe melancolías. Fora das aulas, enchoupado dunha curiosidade que estas non sacian, continúa a percorrer o mundo, a explorar a cara oculta da lúa.
as murallas do Foxo do Lobo, as ribeiras do Almofrei dende Loureiro ao Frade, e os nomes revelados vánselle metendo ata nos zocos. Ponte de Sanxán, Carballeira de Carvalinchán, Río Cabanelas. Manuel Fraguas volve á fin, e o neno comeza a gozar dun soño que Manuel pousa no Machín. Será maquinista de tren no Brasil. A vida latexa, fora daquela escola rancia de Loureiro, cuxa pedagogía nada ten que ver coas propostas innovadoras de Francisco Giner de los Ríos ou Andrés Manjón. Naquela escola rural, o principio de autoridade e respeto ao mestre abonda para impoñer disciplina. O propio Fraguas lembra o momento en que o crego da parroquia o expulsa das súas clases por se sentir atraído polo movimento das follas que danzan onda ventá. Con respetuoso acatamento, di: reanudei a miña lectura, pero a gracia do castiñeiro era poderosa e gardei novo silencio. Por segunda vez a mesma advertencia: Antonio, lee. A desgana hase reincorporar á escola na que, afirma con rotundidade, non aprende absolutamente nada, a non ser que certa regra de madeira lle serve ao señor mestre para mallar nos rapaces. A letra con sangre entra. Ese xamais sería o seu lema. Se un día fose mestre, investigaría cando a rapazada é outra cara da lúa na que non reparan os seus escolantes. Faríalle sentir o respirar da terra, daría resposta a aquela enigmática frase gravada na pedra que se mantén en pé onde o muro oeste da igrexa de Santiago. E non se contienen los ojos de llorar a Florentina. Ensinaríalles a apoupiñar coas mans a xeografía galega. En esa realidade referenciada, servirálle máis tarde para ensinar a súa materia con auténtica sedución, con esa mesma dedicación que non foron capaces de afogar as máis ruíns malquerenzas, diría Xaquín Lorenzo, referíndose ao momento en que fora desposuído do seu labor como ensinante. Preparándose para ser emigrante de proveito, por fin con 13 anos pode asistir ás clases de don Antonio, aquí, na escola de Famelga. De semestre, aprende o adolescente a importancia do estímulo. Aquí descobre novos saberes e novas maneiras de os transmitir, e os soños de ser maquinista vanse esvaendo como o resón dun instrumento de corda. Se algún día se dedicase á docencia, el nunca se limitaría a pendurar un mapa na parede para lles obligar a memorizar nomes. Explicaríalles a razón de por que se forman as serras ou por que nacen floriñas entre as pedras do campanario de Loureiro, como fai o novo mestre. Comezaría por espertar no alumnado a sede polo coñecemento e o gozo que el mesmo experimenta. Mostraríalles a contorna próxima para que de maneira tanxible chegarsen logo á cara oculta da lúa. Camiñarían polo frondoso marco do Lérez, beberían xuntos paisaxe e historia nun intento de rescataren o vello muiñeiro que, segundo a lenda, desapareceu de maneira misteriosa despois da primeira muiñada. Descubrirían da súa man os petróglifos dos fentáns, onde el se maravilla diante do diminuto guerreiro que porta unha desproporcionada espada. E a laxe dos cegos, o outeiro do morcego. Imagino, imitando a Goethe na súa visita a Roma, invocando os deuses e as pedras: faládeme que tamén tendes alma. E o que lle é revelado prende nel can bugambilia, grazas en gran parte aos novos mestres de entusiasmo contagioso, como o sobrino Buigas, Rodríguez Castelao ou Lousada Diéguez. Animado por este último, convértese nun explorador dos tesouros da fala, comezando pola das terras deste seu Cotobade natal. Estes centos de cantigas foron recollidas por min hai máis de 60 anos, cando era escolante no Instituto de Pontevedra, afirma moitos anos despois. Descobre que en cada mozo, en cada moza, hai un poeta, e el farállelo saber ao seu alumnado. De poeta, médico e louco, todos temos un pouco. E enchoupado do maxisterio de Risco, Pedraio, Coevillas, inicia a súa actividade docente no Instituto Nacional de Segundo Ensino de Santiago como profesor interino no curso 1928-29. Dende entón, o ensino foi o impelente da súa existencia, como profesor axudante na Facultade de Letras primeiro, como auxiliar de Historia despois.
logo de Xeografía e Historia no Colexio Subvencionado de Estrada. María Xosé Enríquez, investigadora da súa traxectoria docente, di: desexa converter o Instituto en núcleo dinamizador da inexistente vida cultural estradense, organizando ciclos de conferencias e charlas de divulgación científica que redunden en beneficio do pobo. Fala María Xosé de que entendía o Instituto tamén como un lugar de orientación e consulta para os que quixesen servirse del. Figúraseme velo nunha das excursións de domingo, dialogando co alumnado para conquistar ese afecto necesario. Coñecedes algún edificio románico? Como é? Imagino, outro sí, chantando un pau no medio do patio. Este é un reloxo de sol. Observemos a sombra do pau e a rapazada a debuxar o rudimentario reloxo, a tomar notas sobre o que cada quen interpreta arredor das primeiras leccións de astronomía, ou sobre os refráns, as lendas, ou mesmo as inquedanzas que perseguen a súa singladura. Todo cabe naquela sorte de caderno de bitácora que cada quen vai compoñendo durante a travesía escolar. Esa entrega como ensinante non impide o castigo ao galeguista. No calendario ruín dun 12 de novembro de 1936, o mesmo día que na Caeira en Pontevedra son fusilados médicos, mestres, abogados, recibe a notificación de que queda suspendido de emprego e soldo. Como se o presentise, ao remate dese mesmo curso, redactara unha memoria de 22 cuartillas manuscritas que nos permite coñecer a súa concepción da docencia. Nelas incide en que ensinar é crear unha relación afectiva cara ao que se ensina, partindo do coñecemento do alumnado antes de orientar a súa exposición. No prego de descargos que a Comisión de Depuración de Ensino lle permite facer, percíbese tanta impotencia, tanta tristeza. Malia todo, a docencia continúa a ser a súa armadura para resistir e imparte pasantías ata que lle volven a abrir as portas do ensino público, primeiro na Facultade de Filosofía e Letras de Santiago, máis tarde xa como catedrático no Instituto Masculino de Lugo. O seu lema segue intacto: se non hai emoción, non hai aprendizaxe. Ese mesmo entusiasmo guiárao, aínda bacharel, a ser un dos fundadores da Sociedade da Lingua, que exixe aos seus socios facer cantas investigacións científicas poidan para rescataren as palabras, exploraren a cara menos coñecida da cultura galega, a cara oculta da lúa. Compostela chama por el. No Instituto Rosalía de Castro demostrará que o seu entusiasmo permanece gravado a lume. San Antonio ou San Fraguas, como se refire a el o alumnado, posúe as calidades do bo docente. É un mestre vocacional que leva nos xenes algo que o impulsa a facilitar o traballo a calquera que llo solicita ou a defendelos diante do que considera injusto. Manuel Dourado Deira, mestre licenciado en Dereito, dá conta da súa talla ética ao relatar o momento en que, sendo Fraguas secretario dun tribunal de reválida e considerando a injustiza que se ia cometer coa súa persoa ao favorecer ao fillo dun poderoso, en detrimento seu, interveu con sabiduría. Señores, vostedes son varóns sabios e xustos e eu estou certo de que van actuar con equitativa xenerosidade que os honra. Aquí hai, en efecto, un alumno que non nos é tan coñecido como o que vostedes propoñen, pero sácalle máis de medio punto na media global. Aínda que ninguén reclamará por el, clamarán as nosas conciencias o resto dos nosos días. Así foi como relator dos feitos recibiu o premio extraordinario. Figúraseme velo restituído como ensinante, situando o alumnado na importancia da literatura popular. Así, o mesmo que os canteiros cantaban os carpinteiros, o ferreiro, o albanelo, o zapateiro, e xastres e costureiras, as señoras costureiras que andan polas aldeas engordan como a demonio co pan das casas alleas, para continuar reflexionando en voz baixa, moi baixa. Curioso tema da literatura popular, mais esta graza cantoral das máis variadas tonalidades rematou o mesmo día que comezou a Guerra Civil. Dende ese día, todo se volveu triste. E borraráselle a expresión leda do comezo,
son as voces da crónica nocturna latentes na súa memoria. Así, como a gamelas por un río con rápidos e remansos, vainos levando pola paisaxe sentimental. Comezan a tatuarse os primeiros mapas no seu rostro. Como dixo no seu día don Ramón Otero Pedrallo, deste deputado por Listanco, ser mestre de xeografía quer dicir ser dono do espírito, da chave, dos tempos e segredos da paisaxe. E nisto, Fraguas é mestre perfecto, con emocionado senso de estudante. Pois só quen non teña perdido a saudosa e insatisfeita arelanza do estudante pode ser merecente diante da xuventude do título de mestre. Podo incluso imaginalo alá en Boisaca, emprendendo novas viaxes por esa memoria que nunca se extinxe. Conversando co seu veciño da derradeira morada terrenal, don Ramón María del Valle Inclán, que non pode conter a risa, mentres don Antonio lle relata o momento en que logo de lle axudar ao seu sobrinho Carlos cunha composición na que tiña que describir unha casa da aldea, o profesor expresa a nota: un 7 por ter copiado de Valle Inclán. De seguido, resume a súa vida nunha frase: nunca presumín de nada, pero presumín dunha cousa, dos meus alumnos. En nome de todos e todas os ensinantes que de algún xeito seguimos a súa estela e tamén quixemos explorar a luz que ilumina a cara oculta da lúa, quero expresar a nosa gratitude a eses primeiros mestres e mestras que nos deixaron un pouso perenne da súa sabedoría e da súa ética. Grazas, don Antonio Fraguas, mestre de mestres. Grazas, dona Fina Casal de Rei, por esa reivindicación, por ese discurso e por esa reivindicación, ese canto o valor e a significación do magisterio na construción do futuro. Ten agora a palabra o excelentísimo señor don Francisco Díaz Fierros Viqueira. Señores académicos, autoridades, señoras e señores. Sentimentos da paisaxe en Antonio Fraguas. Deixamos á dereita un lugar e para outra banda a serra. Agora temos camiño amplo, camiño carreteiro, que ten no seu lecer as corgas reizosas dos carballos. Deste xeito, describía Antonio Fraguas a paisaxe da contorna do sendeiro que o levaba cara ao Pazo de Trasalba polos anos 50, onde o estaba a agardar don Ramón Otero Pedrallo. Ía xunto a outros compañeiros a rendirlle a periódica visita coa que desexaban expresarlle seu respecto e consideración. Atendían con devoción e gosto todas as maxistrais leccións sobre xeografía, historia e cultura de Galicia que en repousados e majestáticos parlamentos debullaba o Patricio Ourensán. Como tamén escoitaban con renovado interese, como se fora a primeira vez que as ouvían, as sentidas descripcións das paisaxes que se ollaban desde as ventás do Pazo. Piñeiros bravos a medrar entre as penas graníticas que ruben polas encostas do val e perfilan os horizontes xeórxicos de bellas videiras e novos país. Antonio Fraguas coñecera a Otero Pedrallo había máis de 30 anos no estudo que Díaz Valiño tiña na Rúa das Hortas en Compostela, aonde fora levado polo seu amigo e compañeiro no Seminario de Estudos Galegos Ramón Martínez López e, segundo a súa propia testemunha, foi a primeira vez que escoitou falar da nova ciencia xeográfica e, sobre todo, a coñecer dun xeito convincente e atraínte o estudo sistemático da paisaxe.
Na ampla obra de don Antonio, o tema da paisaxe ocupa un espacio cronolóxico relativamente ben delimitado no tempo. Comeza coa publicación da súa Geografía de Galicia en 1953 e continúa con case 20 artigos na revista Vida Gallega ata finais da década dos 60. É mágoa que, dadas as características destas publicacións, non foran escritas en galego, pois deste xeito privouse a nosa lingua de páxinas inesquecibles sobre as paisaxes desta terra. Aínda así, hai que reconocerlles que nelas latexa un fondo e inquebrantable sentimento de amor ao país e que xurden espontáneas e vizosas dese humus matricial que teñen todos aqueles que, como fraguas, construíron a súa personalidade nun contacto íntimo e directo coas xentes e costumes campesiñas. Seguidor de Otero, desenvolveu todos os seus traballos sobre xeografía galega co esquema conceptual dos tres tempos da paisaxe: o cósmico, relativo á xeoloxía e ás formas do relevo; o biolóxico, sobre a vida vegetal e animal; e o histórico, representado polos trazos que a actividade humana vai imprimindo na contorna. Foi, de todas maneiras, un discípulo bastante particular que interpretou moi a seu xeito esta teoría oteriana dos tempos da paisaxe, xa que do cósmico quedouse basicamente cos vales, do biolóxico co xogo cromático estacional de carballeiras, soutos e bidueiras, e do histórico cos pequenos recantos construídos co traballo calado e teimudo do labor campesiño. En definitiva, con todo aquilo que tiña máis que ver coa humanización miúda do espacio natural. E así como houbo poetas como Novoneira que concentraron a súa mirada na montaña, ou como Pondal que o fixeron sobre as formas heroicas do relevo que son rochas e penedos, Fraguas, ao xeito de Rosalía, considerou os vales e as augas que os regan como o marco fundamental da súa ollada paisaxeira. Neles se afianzan as estampas típicas que recolle o cancioneiro popular e neles a vida campesiña transcurre baixo os ritmos e cadencias que lle imprimen as estacións e as horas do día. Agudo observador do cotián, soubo enmarcalo con mestría no escenario das sagras e cortiñas e imaginar vidas e relatos que enchían de significado o transcurrir das horas no abeiro das lareiras, no paso polos camiños e veredas ou nos rebumbios das muiñadas. Crea atrevidas metáforas como aquela que nos fala do sol perseguido polos fríos para describir eses momentos das manciñas en que un sol aínda tibio non é quen de desbotar a friaxe da noite e, sobre todo, declárase devoto das primeiras horas do día para comenzar a valorar as paisaxes dos vales. E así, como outros escritores son máis inclinados a disfrutar da nostalgia dos atardeceres e os momentos do pôr do sol, Fraguas, sempre optimista, defínese sobre todo como home de abrentes e alboradas. Segundo o seu entender, o que poden percibir os ollos non é o único xeito de apreciar as paisaxes dos vales e ribeiras, xa que tamén os sons do campo, como pode ser o millo abaneado polo vento, ou os arrecendos da terra mollada despois das primeiras chuvias, son sensacións que ninguén debería esquecer. A comunión do ser humano coa natureza, que é o mellor xeito de valorar as paisaxes, debe de realizarse con todos os sentidos ben despertos e dispostos a enchouparse de todas aquelas mensaxes de intimidade e grandeza que nos chegan dela. Pero se hai algo que distingue as súas descripcións paisaxeiras dos vales e ribeiras galegos son as ilustracións literarias que normalmente as acompañan e que Fraguas recolle do cancioneiro popular
ou dos poetas máis íntimamente identificados co mundo campesiño como Noriega. Neste senso, amósase de total actualidade, pois hoxe todos os atlas ou catálogos das paisaxes, seguindo as recomendacións do Convenio Europeo, levan sempre ao par das descripcións xeográficas as pegadas que a súa percepción estética deixa na literatura ou na pintura. O tempo biolóxico é o que define para Antonio Fraguas o cromatismo da paisaxe galega. Nega con rotundidade que Galicia poida ser representada só por esa tonalidade verde que os incipientes axentes turísticos da época ou escritores de improvisadas síntesis tentaban difundir. Galicia, esquina verde, rincón verde, etc. A paisaxe, como ben di, non é un concepto simple amparado nunha constante de cor con uniformidade total. É, máis ben, un conxunto de formas moi variadas, cada unha coa súa expresión cromática propia, que ademais teñen un ciclo que ven definido polas estacións e o tempo atmosférico. Cada relanzo de cor ten a súa vida particular, que segundo a súa persoal valoración debería comenzarse a ollar nos outonos, cando as follas das árbores, antes da súa caída, adquiren eses tons cálidos, breves pero intensos, que matizan as cores máis apagadas da montaña e os vales interiores. O inverno, coas árbores espidas, os matos no seu repouso vexetativo e as terras de labor baleiras, crean perfís austeros que recortan sobre os fríos horizontes dos Pinicháns, agardando unha primavera que se anuncia nas humildes flores do mato que precursoras recrean unha rica paleta de cores cos amarelos, brancos e violetas das urces, toxos e carqueixas. O verán, finalmente, abrolla coas árboles todas preñadas de follas, agora sí verdes, pero con todos os matices posibles que a imaginación convoca, mentres nos vales os amarelos do cereal axítanse ao lonxe en ondadas de fartura. As pegadas humanas na paisaxe galega son continuas e persistentes, e poucos espacios, se é que hai algún, pódese dicir que non foron traballados e modificados polo calado e continuo tesón dos homes. Para Fraguas, o centro do seu interese atópase nesas pequenas construcións que os etnólogos e arquitectos definen como adxetivas, polo seu carácter vicario e subordinado a outras edificacións de maior porte e prestancia. Son eses sendeiros, nos di, de porfiadas estreitezas que cruzan as hortas e bordean as casas do lugar, ou eses pontillóns sobre os regatos, os muiños aliñados nas pendentes, e mesmo as retamas que no fondo do labradío constitúen esa estampa alegre e sempre emotiva dos recantos aldeáns. O traballo nos campos e nas casas con elementos e trebellos que tradicións de séculos foron deseñando con exquisito primor e agarimo definen o continuo ir e vir da vida aldeán que, como sempre, debería ollarse e describirse desde as primeiras horas da mañá. Galicia, dinos, no seu poboado e caserío, debe sorprenderse ao mencer. Coa alborada, os horizontes son por todas partes majestosos e o espertar campesiño ten sinalada repercusión na paisaxe. A presencia do luceiro e o canto do galo animan as corredoiras aldeáns. O fume madrugador do fogar érguese para procurar a dirección do vento que sinala ao labrego a confianza inicial da xornada. A paisaxe, para unha persoa en movimento frente a outra que practica unha mirada estática e pasiva da natureza, ten unhas características diferenciais propias. Esta estética do camiñante, tan particular, por exemplo, do peregriño a Santiago, foi tamén considerada por Antonio Fraguas, nese dinamismo que sempre envolveu as súas valoracións da paisaxe. Os camiños que nos levan dun lugar a outro son protagonistas excepcionais
desa sucesión de ambientes nos que Fraguas centrou unha boa parte das súas descricións paisaxeiras de Galicia, deseñando roteiros onde o país se facía encontro e sorpresa. Tamén, coa muralla de Lugo, describe un xeito moi particular de camiño circular, no que a ronda polas antigas defensas faise a atalaya excepcional desa volta de horizonte, que o gran paisaxista literario que foi Luís Manteiga define como a máis hermosa galería de paisajes de toda Galicia. Este xeito de paisaxe total, que ten como límites a bóveda do ceo e os 4 puntos cardinais, Fraguas recomenda vivilo a calquera hora do día. Non se decide pola mañá, como noutros moitos casos, senón que vale en todos os momentos, e recomenda que, como a lectura dun verso, a ronda ten un valor emotivo e debe ser descuberta personalmente e mesmo con algo de sorpresa. E ao final do paseo conclúe: antes de abandonar os muros que deron tranquilas horas ao vivir lugués, volvemos á estampa da cidade, á praza de San Froilán, ao sabugueiro corpulento que dá a súa flor para borrar o feitizo da noite de San Xoán. Sobre o horizonte urbano, as torres catedralicias despiden a xornada coa luz que declina cara os cumios alá o lonxe. Rematamos, volvendo ao principio, posiblemente na solaina do Pazo de Trasalba, onde Antonio Fraguas e seus compañeiros están a escoitar con devota atención ao mestre. E alí, diante daquela paisaxe, daquela contorna, entrañable e varil, grandiosa e cercana, feita emoción e trascendencia polas verbas de don Ramón, foi, e así nos lo deixou escrito, onde por primeira vez percibiu a presencia de Galicia, e alí deprendeu a amala, deica ao extremo de lle adicar todo o seu ser. Alí, nos soutos que hai a carón da súa casa, nos penedos de Rodeiro, nos piñeirais da costa de Santa Cruz, nas adegas no tempo das vendimias, nas lareiras nos meses de xiadas ou das chuvias, decatouse da existencia do noso ser peculiar. Deuse conta dista verdade que os galegos temos que escoitar dentro de nós mesmos, xa que nin na escola, nin no instituto, nin na universidade se coida de nos falar dela. Terras dos chaos de Amoeiro, Monte de San Trocado, Serra de Martiñá, Faro de Avión, paisaxe trasalbeira. Moitas gracias. Grazas, profesor Díaz Fierros, pola súa intervención. Efectivamente, a paisaxe fala. E a paisaxe galega moito máis, que probablemente é unha das paisaxes máis onde a pegada do ser humano é máis intensa. Outra cousa é saber leer e escoitar a paisaxe. Os que defendemos a lingua galega sabemos que defendemos tamén o patrimonio todo do país, incluída a paisaxe, incluído o cuidado da terra, o cuidado do máis querido que temos e que, por tanto, é o que nos dá sentido. Nestes tempos de destrucción da natureza, pois este tipo de intervencións e este tipo de reflexións son seguramente máis necesarias que nunca. Chegamos ao final do acto. O acto académico que reúne todos os anos a palabra arredor da persoa, da figura que se dedica ao Día das Letras Galegas. Nesta ocasión, don Antonio Fraguas. Letras galegas que non son un día, como ben saben os presentes. Letras galegas que empezaron este ano, nos primeiros días de febreiro, aquí nos colexios de Cotobade, e rematarán
alá no mes de novembro ou decembro, pois no simposio que organizamos conxuntamente a Real Academia Galega, o Museo do Pobo Galego e o Consello da Cultura Galega. Iniciarémolo en tabernas, na Rúa de Tabernas en Coruña, e despois desenvolveremos as actividades no Museo do Pobo Galego en Santiago, que esa é outra das patrias de don Antonio Fraguas, como decían moi ben os compañeiros nas intervencións. Pero nós quixemos vir aquí a Famelga, a Carballeira, a Escoliña, ao lado onde hoxe Carolina, a sobrinha neta de don Antonio, descubriu a placa en memoria de Antonio Fraguas, nesa Escoliña onde en 3 meses, apenas en 3 meses, descubriu que o mundo podía ser de outra maneira. E aquel mestre que lle explicaba por que nas fachadas da Catedral de Santiago florece a primavera, ou por que eu, que era neno, aí en Borela e en Mourente, pois sempre me chamaba a atención que no campanario de Mourente había un cupreso. Nacía un cupreso no campanario de Mourente. Chegou a ter 2,5 metros. E nós decíamos, como é posible que un árbore medre nun campanario nas regandixas de pedra, non? Bueno, pois don Antonio, aquel mestre de don Antonio aquí nesta escoliña, explicaba por que nacía ali o cupreso. Logo o cupreso de Mourente la marchou con vendaval, pero eu recordo ben de neno, e ali, ademais, naquele cemiterio está enterrado meu pai. Bueno, pois ese é o Antonio Fraguas que quixemos homenexear aquí. Hai un capítulo na historia do galeguismo que eu non quixera deixar pasar. O galeguismo, que é ese amor ao país, ese compromiso co país, cas súas esencias, cas súa identidade, cas súas problemas, cas súas soños, cas súas preocupacións, cas súas esperanzas, co seu proxecto de futuro, que se materializa en distintas formas políticas ás veces, pero que se materializa tamén nun labor profesional, nun labor intelectual, nun labor no día a día, na pena de cada día, que onde temos que comprometernos tamén co país. O galeguismo soñou un día un país diferente. E a Guerra Civil, a que se fixo referencia nestas intervencións, estragouno. Foi o gran mazazo que levou a Galicia a un profundo pozo de frustración, de silencio, de desencanto. E a partir de aí, o galeguismo sigue 3 camiños. O camiño da morte, os asasinatos, os fusilamentos, os paseos, non vou dar a ringleira enorme de xente que acabou nas gabias e acabou nos paredóns improvisados, o camiño do exilio, o desterro, a gran figura de Castelao está aí, pero non só, hai unha longa rengleira que souberon manter durante anos, porque entre 1936 e 1939 e os anos 50, prácticamente a capital do mundo da cultura galega non está aquí. A capital do mundo da cultura galega, da alta cultura, da cultura que quería dialogar cas culturas do mundo, estaba fundamentalmente en América, en México, por exemplo, con Carlos Velo, Delgado Gurriarán, en Uruguai, estaba en Buenos Aires moi fundamentalmente, e logo estaban os do exilio interior, os que resistiron dentro, os que ficaron aquí en circunstancias moi duras, ás veces na clandestinidade, outras veces sobrevivindo como podían, pero que non perderon a esperanza e o traballo, e que lentamente, paseniñamente, foron recuperando ou loitando por recuperar a dignidade, conectados tamén cos que estaban fora, conectados ca memoria dos que perderan a vida na causa, pero que lentamente, paseniñamente, repito, ían recuperando a identidade. Eso foi os pasos que se deron desde o Instituto Padre Sarmiento e a Editorial Galaxia no seu día, ata sobre todo o Museo do Pobo Galego, que é un dos símbolos desa construción, para que se alguén ven ou as novas xeracións chegan, saiban que isto non naceu onte, esta carballeira non naceu onte, a lingua galega ten 1000 anos de historia, e a lingua galega, que é pai de outras linguas, ou nai de outras linguas, é o resultado de todo iso que está debaixo da superficie da auga. Vemos o cume que sae da superficie, pero non valoramos ás veces as toneladas xigantescas de xeo que están detrás sostendo ese cume que agroma na superficie. E esas toneladas de xeo que están debaixo termando de nós ca memoria dos devanceiros, ca memoria dos avós, ca memoria dos tataravós, son as que explican que estiamos aquí celebrando
a un dos que estudaron toda ese xeo baixo da superficie, pero tamén os que sabían que honrando, estudando, coñecendo a memoria dos devanceiros era construir o que máis nos interesa para unha lingua moderna, culta, que dialoga cas linguas do mundo, a lingua e a cultura dos nosos fillos e fillas, dos seus netos e netas, dos homes e mulleres do século XXI. Por iso estamos aquí. Rematamos invitando a todos os presentes a interpretar o himno galego que dará o ton, o punto, a agrupación de gaitas e percusión Foula.